día, eu intentarei que non me recorde efectivamente a emoción e o orgullo co que sempre volvemos a Redondela, a presentar unha iniciativa pioneira, case única, dende logo única no Estado español, como é con Barqueira e Remador. O Obradoiro Internacional de Traducción Poética que chega xa a súa sexta edición da man das institucións aquí representadas que tan xenerosamente se achegan hoxe tamén con nos a celebrar esta nova xeira e dende logo pois, o meu agradecemento para todos eles, para todas elas e a súa calidad acollida. Gustaronme moito as palabras do señor alcalde Javier Vaz en canto a ese modelo, ese exemplo de unión colaborativa de diferentes institucións a prol pois, dun patrimonio tan grande do que nos temos que orgullar tanto como é a lingua, non? A Illa de San Simón, ese berce simbólico da lírica galego-portuguesa, pois é o mellor espazo para un proxecto multilingüe de traducción colectiva, presencial, intensiva e recíproca, como é o que vai ter lugar do 15, do 16 ou 21 de outubro deste presente mes. Durante as cinco edicións precedentes, tivemos que empregar unha lingua de comunicación. Este é un obradoiro multilingüe, como sabedes, no que cada quen representa a poesía do seu territorio lingüístico. Teñen pasado por San Simón poetas dos catro continentes, de procedencias, como digo, moi, moi, moi diversas. Claro, un obradoiro multilingüe ten que encontrar unha lingua ponte, unha lingua franca na que se podan entender entre eles estas persoas que máis tarde van a ver que eran súas propias linguas o traballo dos compañeros e as compañeiras. Esa lingua acabou por ser durante cinco anos o inglés, lingua case global nos nosos días. Pero a nosa intención, o noso soño, a nosa aspiración durante todo este tempo non vamos a agachar que foi o de poder soñar con empregar algún día unha outra lingua distinta. Poder, por alguna vez, deixar de lado esa hexemonía mundial anglófona e soñar con desenvolver este obradoiro apoiados nunha outra lingua distinta. E esta é a principal novidade que nos enorgullece presentar este ano. Por primeira vez dunha iniciativa, pois creemos que única no mundo. Este ano, esta sexta edición do Obradoiro Internacional de Traducción Poética vai ter como lingua ponte, como lingua franca, o portugués. A nosa lingua irmá, e de aí a presenza da querida Carla Sofía Amado, do Instituto Camões de Vigo, que vai colaborar nesta sexta edición, a nosa lingua irmá vai ser a lingua a través da cal se van a traducir os uns aos outros estes poetas, que son, como digo, que responden ao exixente perfil de seren poetas moi representativos de cada seu sistema literario, de seren tradutores poéticos cunha trayectoria como tales, e de ademais contaren co portugués como segunda lingua.